Bueno, pois aquí estamos na horta pasando a revisión de os estragos que deixou o frío tan intenso durante as noites, durante tantos días, debido a Filomena. E podedes ver que, bueno, hai luces e sombras. Hai especies que son máis subtropicais e que o levaron moi mal. Por exemplo, o Physalis, que normalmente adoita aquí nas Rías Baixas aguantar perfectamente todo o inverno, como podes ver, está securrio de todo. Nada, veremos si volve a gromar e se salva ou non, non o sabemos. En cambio, aí ao lado temos o albedro, o érbedo, feliz e contento. Seguimos revisando e xusto por aquí ao lado temos unha pequena berza perenne despichada este ano que tamén está contenta. O cardamomo, pois foino levando bastante ben, incluso tapeino cunha tela para que resistira, pero finalmente ten un aspecto bastante lamentable e veremos se recupera. E xusto ao lado un que xa sabía eu que a xeada non lle ia sentar nada ben, que é este aguacate. Aínda que lle puxen tamén unha tela protectora, foron demasiados días, pero bueno, este supoño que recuperará. As brásicas, como estes rábanos negros, felices, porque a elas o frío vailles fenomenal e incluso convirten parte da súa savia en azucres para facer de anticonxelante, así que todas as follas das brásicas van a estar máis doces despois de isto, así que as brásicas fenomenal. O pepino melón, fatal, o pobre. Mirade que aquí nesta zona adoita aguantar perfectamente todo o inverno e nada, a ver se retoña, porque, bueno, ten un aspecto pobriño calcinado. O petsai, que é outra brásica, pois ben, sufrindo máis as babosas e os caracois que o frío. A erva limón, a lemongrass, a pobre fastidiadísima. Pero bueno, nada. Este ano a horta aínda non ten demasiada cobertura arbórea e hai máis xeada que cando estea xa a horta ben preparada. Mirad as favas bastante ben. As favas gustalles o frío en xeral. Teñen un pouquiño de queimado por aí, pero ben. A chicoria, fenomenal. As asteráceas en xeral, ben, a chicoria está ben. Os allos, pois tan panchos. Os allos felices. Con eles non vai Filomena. Aí están, medrando estupendamente. E un pouco máis alá, aquí tendes os primeiros tirabeques da tempada, pois tamén van medrando. Lentos, pero ben. A pille un pi, ou guisante de árbore. A primeira vez que consigo ter a plantiña, trasplanto, puxenlle un parapeto, puxenlle isto todo cuberto con unha manta térmica e tal, e aínda así, desastre. Non sei se volverá a agromar ou non, pero a pobre, unha pintuca, hola Calvi, unha pinta bastante mala. E os meus rocotos xigantes, que estaba eu tan orgullosa deles, tan estupendos, con 2 metros de alto, unhas froitas impresionantes, e isto quedou queimado, requeimado. Ai, a ver se despois dunha boa poda isto volve a ir para diante, se non teño semente. A ventaxa de guardar as vosas propias sementes, lembrádeo sempre. As que se van a beneficiar deste frío, de tantos días de frío, son as froiteiras, especialmente as froiteiras de oso, como esta ameixeira. As ameixeiras, pexegos, cerdeiras, pois en principio con tantas horas de frío van a florecer máis e van a callar
máis froitos. Así que, bueno, por aí ven. En cambio, as froiteiras subtropicais ou tropicais, como este tomate de árbore, puá, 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 unha pintuquiña. Ai, Dios mío. Bueno, nada, terán que gañar en resiliencia, a ver si recuperan. Supónse que isto é como unha poda natural e deberían retoñar. Pero bueno, agora mesmo están que dan peniña. En cambio, a berza perenne, feliz e contenta. Está estupenda, por eso sempre hai que ter a horta con moita variedade, moita biodiversidade, cousas de clima moi frío, de clima templado, de clima subtropical, para así abarcar pois todo o espectro e estar preparados frente filomenas, frente ondas de calor, moita chuvia, pouca chuvia, michos que están pedindo pola súa ración, en fin. E por rematar o recorrido, aquí tendes o arando sueco, o arando escandinavo, o Vitus, o Vaccinum vitis idaea. Bueno, é o que en Suecia chamanlle lingonberry e fan esa marmelada tan riquísima co que acompañan as carnes e demais. Pois claro, este, que aínda está en maceta, aínda non o puxen en terra, pero está feliz e contento, botando flor e dicindo que este frío non é nada, claro. Así que xa vedes, a horta regular. Hai cousas que moi ben e hai cousas que están bastante tocadas, pero bueno, veremos como van evolucionando e o bo de ter moita variedade na horta e nada, como van as vosas? Sufrichedes moito a Filomena? A ver como recuperamos desta. Veña, chao!